Pero quen é ese fulano? Que sorte teñen, bichas que cochazo levaban un Ferrari. Moitas grazas por me espertares. Fuches moi amable. De nada. Por fin pueden sair dese libro. Ai, ches, pensei que ia quedar aí dentro para toda a vida. Agora que o penso, esta é a primeira vez que imos xuntos de compras, verdade, papá? E todas as clases de ferrocarril non son os trens grandes. Ai, non sei. A máquina de vapor. A nuestros padres los mataron en la guerra los soldados de Leiden, ¿no? Mira, tamén podo probar eso. 17 anos. Ay, qué mal, muller. Pensaba que ia ter unha pel moitísimo máis nova. Polo menos así, entreteñome un pouco con Bosco. Xa ves, ata ti te volviches demasiado confiado. É como se neste país se vivise totalmente alleo a que poida pasar algo malo. E se vou con vostede, vou poder comer ata farta. Daquela estupendo. Que vai a él. Chamase Nico. El caso es que un hombre me ha pedido que salga con él. Es un hombre que ha fundado una compañía de automóviles. Dice que en el futuro en todos los hogares habrá uno. Bueno. O que pasa é que tens celos. ¿Por qué había ter celos de ti? Porque ninguén no mundo quere adoptar un marimacho como a ti. Pues vostede debería saber que non se pode pisar tanto. Ai, oh, podes volver para casa. Agora non hai nada que facer, xa lavei os platos todos. Aquí hai un cheiro moi forte, non sei aquí. Te que dis, muller? Como que fixen eu ese espanto? E digo xe unha cousa, teño moi boa. Como lle chamaban a iso? És moi teimudo, rapaz. A ninguén lle gustan os homes tan teimudos. Non se preocupe máis, señorita. Vou no vixiar tan de cerca que non haberá ninguén que yo poida roubar. Oh, simplemente por non ter que cantar no autobús. Como que simplemente? Para min é un problema moi importante. Xa. Oxe, o local está reservado para vos. Para ti prepararei un té negro á laranxa e para Mr. Ford un té de mazá, se non me lembro mal. Non te arredes de min, o teu avó ten medo de que caias polo precipicio. Hola, papá. Que tal? Como estás? Oxe, decidín gravar en vídeo a miña vida para que vexas como me vai tan lonxe da casa. ¡Socorro, que veñen os piratas! ¡Piratas! ¡Ven un barco cunha bandeira negra pola costa norte! ¡Están aí xa! ¡Non me fagas pasar vergonza! ¡Contesta o que se pregunten, parvo! Esta autopista pertenece a las mofetas motoristas humanos. Si queréis cruzarla, tendréis que echar unha carrera. Pois, a verdade, non estou moi segura. Pero se ti mo recomendas, vou no probar. Que é o seguinte, a base? Outra, non acabamos de ter unha. Que así sexa. Seguro que ese xersei está posuído polo demo. Teño che que dar a razón. Hola, home santo do lume da terra e da roda solta da bicicleta. Hemos recibido permiso para darte el alta. Además, el teniente Hodgins ha venido desde moi lejos para recogerte. Yakari, venme. Vanlle ir botar o lazo aos cabalos salvaxes. Como era iso do xinete Sioux, mellor de todos que nunca caera dun cabalo? Por favor, señor, tenga la amabilidad de escribir las direcciones del destinatario y del remitente en esta solicitud.